dar comezo á segunda mesa da xornada titulada Oralidade, Sociedade e Novos Medios. Imos escoitar as presentacións de Paulo Gaticacote, David Ferrón Lea e Daniel Chapela. Imos comenzar con Paulo coa súa presentación Oralidade, Memética e Out of Context. Apuntes para un debate en cuarentena. Boa tarde. Agradezo moito a Decanato, especialmente a Alejandra, a organización deste evento. Xustamente unha oportunidade para converxer, falar de nosas cousas, de un xeito colectivo, de un xeito transversal. Ademais, é un placer compartir mesa con David, doutorando exemplar, con Daniel, estudante de conceptos exemplar. Se ha establecido un consenso mayoritario, y por qué no decirlo falaz, en torno a la idea de una sociedad contemporánea desconocedora del silencio, que abraza el bullicio urbano como un locus amoenus hipermoderno, y la efervescencia comunicativa a través principalmente de redes sociales y servicios de mensajería instantánea como TikTok, Instagram, Twitter o WhatsApp. Lógicamente, esta configuración tecnosocial necesita un entramado conectivo lo más denso y amplio posible para que la información circule sin impedimentos. La conectividad y la inmediatez han guiado en buena medida la construcción de una infraestructura capaz de transmitir datos a máxima velocidad, una pretensión siempre insatisfecha y nunca cuestionada pese a las evidentes y diversas situaciones de brecha digital. Por otra parte, existe una fuerte imbricación de este sistema red con conceptos como capitalismo social o capitalismo afectivo. En la web coinciden la producción de formas de sociabilidad y la producción económica, ya que, en palabras de Juan Martín Prada, las empresas de nuestra web tratan de producir vida social, relaciones humanas, en una rentabilísima estrategia basada en la indistinción entre economía y comunicación. En este sentido, hay que tener en cuenta que en el entorno los usuarios se convierten en los productores de valor añadido mediante el uso, la participación y el intercambio de contenidos. El modelo de negocio no consiste tanto en la generación individual y efectiva de datos como en la producción del deseo de generar y compartir información masiva, voluntaria y libremente. No obstante, cabe destacar que dicho sueño democratizador ha dado paso a las pesadillas de la impenetrable razón algorítmica, de la datificación indiscriminada y de la concentración de buena parte de la red en unas pocas manos, es decir, al denominado por Nick Snizzek capitalismo de plataformas. Por este motivo, la ralentización forzosa que supuso el impacto del coronavirus fue vista como el necesario factor exógeno para romper con un sistema del que no se sabía o no se podía salir. Claramente, la pandemia causada por la COVID-19 se ha colocado en el centro de un debate que trasciende el terreno de la medicina. La virología, la epidemiología o la inmunología han suministrado potentes metáforas y discursos que permean prácticamente cualquier comentario sobre una realidad que se presenta desde el principio adjetivada: pandémica pospandémica, covidiana poscovidiana, confinada posconfinada. El mantra del saldremos mejores o la acepción benéfica del sintagma nueva normalidad suponían la expresión de una voluntad que apostaba por otros modos de vida alternativos al capitalismo. Sin embargo, en relación con el campo cultural, las reflexiones se han limitado, grosso modo, a valorar la supervivencia económica de determinados sectores, a la apología y, sobre todo, a su hipervisibilización en los nuevos medios como telón de fondo, banda sonora del encierro, refugio, punto de encuentro o válvula de escape de la población. A nadie se le escapa el impulso brutal que experimentaron plataformas como Netflix, Amazon Prime o Filmin y, en menor medida, los repositorios de instituciones que abrieron temporal y gratuitamente sus catálogos a cualquier usuario, por supuesto registrado. Asimismo, en pleno estado de alarma, adquirieron una gran presencia mediática diversas prácticas nacidas para garantizar y fomentar el cumplimiento de medidas como la distancia social y otras normativas de carácter sanitario. En particular, se fomentaron y se gratificaron simbólicamente comportamientos extremos en redes sociales e iniciativas más o menos performativas desde los balcones y otros espacios de interior. Al unísono, se repetía, sobre todo en el confinamiento estricto, las referencias a pasadas pandemias y calamidades como estímulo creativo de un yo confinado. Se apelaba falazmente a esa vieja dicotomía que opone la concentración del encierro a la dispersión de un sujeto hiperestimulado, a pesar de que tal oportunidad venía de la mano de los instrumentos responsables de dicha distracción. Con todo,
y ya entrando en materia, acerca de los peligros del meme y de la lógica hipermemética, no habría que excluir de la reflexión sus ramificaciones analógicas, que afecta prácticamente a la totalidad de la comunicación en cualquier soporte. Por un lado, el desconocimiento de este objeto semiótico y cultural ha propiciado la generalización de preconceptos y prejuicios que orbitan en torno a la engañosa tríada facilidad, velocidad, viralidad. Por otro lado, la inmediatez y la facilidad de las redes sociales favorece la publicación sin filtros y, de paso, la elevación del receptor a la categoría de productor y curador de contenidos. Atentas a la actualidad y al hilo de los acontecimientos, las comunidades de creadores recurrieron al meme para articular, tanto en la conversación pública como en la privada, una visión crítica y humorística de dicha realidad mediante la práctica colectiva de la descontextualización, del reciclaje y de la postproducción. Sin entrar en detalles acerca de la fidelidad o calidad de los contenidos alojados y compartidos, cualquier usuario conectado no solo vive la paradoja de la transparencia, mira y es mirado por una comunidad tan invisible como evidente, además desea comunicar sin interfaces, o mejor dicho, la conciencia de la mediación de la interfaz ha sido interiorizada. Sea como fuere, el propósito del dispositivo se resume en descomplejizar, aclarar, absolutizar el intercambio como proyecto personal y colectivo. Es más, aunque no se genere ninguna reacción o respuesta, incluso cuando se concibe el mensaje de un modo unidireccional, el usuario se sigue guiando por un mismo deseo de comunicar algo a través de un canal que potencialmente conecta al emisor con un grupo de receptores desconocidos, pero a quienes se les presupone interés por recoger y curiosear el contenido de esas botellas lanzadas al océano de las redes sociales. Ese diálogo real, atribuido, falsificado, que presenta los rasgos ciberpragmáticos de una escritura oralizada, y aquí tenemos a Francisco Llús, combinada con otros códigos semióticos, mostrará los vestigios redivivos de una oralidad antigua primaria, en cuanto a su mística de la participación, su insistencia en un sentido comunitario, su concentración en el momento presente, e incluso su empleo de fórmulas. Y aquí tenemos a Walterón y su famoso libro. La inmediatez, el diálogo, simetría, sincronía, las apelaciones constantes a interlocutores de manera expresa y en cierto sentido personalizada, aquí etiquetados, participación en conversaciones en marcha con usuarios o implícita, llamadas de atención, búsqueda de reacciones fuera de los límites fluctuantes de una conversación, comillas, improvisada o esporádica sobre temas de interés. En definitiva, marcas y expresiones que se mueven entre las coordenadas de espontaneidad, proximidad, familiaridad, cotidianidad, emotividad, propias de la oralidad. En un artículo publicado a pocas semanas del comienzo de la pandemia del coronavirus, Jorge Carrión lanzaba la siguiente pregunta acerca del meme como manifestación cultural. El meme plantea una dificultad teórica que no encontramos en otras manifestaciones culturales. ¿Puede ser arte una forma que, por su propia anatomía, no puede aspirar a la excelencia, que solamente pretende ser comunicación y contagio? A diferencia de los estudios literarios, las investigaciones en el terreno de la estética y de la historia del arte se muestran menos impactadas por el factor tecnológico y más ecuánimes en sus enfoques y presupuestos. Nociones como sampler o cat-apps se emplean sin menoscabo de sus respectivos campos y privilegios disciplinarios para analizar fenómenos que han sido asociados tradicionalmente a la aparición y arraigo de las TIC. De ahí que haya que reconsiderar el lugar institucional de unas composiciones tachadas, en el mejor de los casos, de residuos de una oralidad digital o de una oralidad terciaria. Así, las opciones de participación no profesionales coadyuvan al cuestionamiento de los límites entre lo artístico y lo no artístico. En un ecosistema mediático como el actual, cualquier contenido está a disposición de los usuarios para que desde su propia competencia cultural, tecnológica y hermenéutica, y por supuesto también lingüística, interprete y decida no solo a qué tipo de material se está enfrentando, sino también a qué posibles modificaciones o efectos puede someterse y en qué medios o redes tendría mayor fortuna. Esta competencia comunicativa global, offline y online, no está condicionada exclusivamente por el arbitraje de la academia, A mayúscula, ni por sus procesos de legitimación, tal como son entendidos por una cultura librocéntrica. En este panorama conviven también lógicas económicas y de prestigio como el bestsellerismo o la celebrity digital, cuyo éxito no se rige por las ventas, ni siquiera por la siempre sospechosa calidad, sino por su visibilidad, seguimiento y exposición pública. A pesar
de que la peligrosa simplificación del debate, y aquí entrando ya un poco más en la historia del meme, ¿no?, histórico-terminológico sobre el meme, ya tenemos a Richard Dawkins, ¿no?, el The Selfish Gene. Creo que la definición Jaron Rowan ofrece un buen punto de partida para los memes de Internet. Cito: objetos digitales producidos en red y en la red, objetos carismáticos que se mueven siguiendo rutas no lineales, adquiriendo diferentes significados y saltando de una plataforma a otra. Son artefactos de antidiseño que se elaboran de forma colectiva sin respetar autoría ni identidad alguna. Por el carácter de este tipo de objeto semiótico de carácter multimedia, habría que añadir que suele surgir de un material previo al que se somete a una serie de variaciones y reinterpretaciones durante el proceso de transmisión medial e intermedial. Por eso, el concepto de meme como objeto-proceso resulta pertinente para el análisis, ya que aparte de la casuística técnica, refleja el carácter fundamentalmente social y participativo de la estructura semiótica que emerge del reconocimiento del modelo en las variantes. De hecho, la gran difusión y visibilidad de determinadas configuraciones meméticas, y aquí tenemos 4 de ellas que hemos visto durante la pandemia, se manifiesta claramente en la adopción de modelos preestablecidos generados automáticamente. El popular Meme Generator ofrece, por ejemplo, una serie de patrones y estructuras a partir de las cuales cada usuario puede elaborar su propia versión sin que pierda la necesaria funcionalidad. El resultado de las alteraciones realizadas sobre la estructura base ha de resultar inteligible para los sujetos implicados en la conversación en el que se insertará el nuevo meme. Eso sí, la mayoría de los memes que circulan en Internet, con algunas notables excepciones, creadores de GIF art, web surfers, ampliadores o netartistas, no suelen aprovechar las virtudes de los nuevos medios. Al contrario, fomentan la desconfianza al publicarlos y difundirlos acríticamente con el solo propósito de lograr la ansiada y malentendida viralidad o el reconocimiento digital de sus pares. Al respecto, Limor Schiffman explica en su fundamental monografía Memes in Digital Culture que vivimos en una era dirigida por la lógica hipermemética. Según la especialista, esta lógica no se refiere únicamente a la difusión masiva en redes sociales, sino que los memes han conformado una lengua vernácula que permea múltiples esferas de la expresión digital y no digital. Una búsqueda rápida en Google revela la existencia de un gran número de perfiles, cuentas y hashtags out of context en YouTube, Instagram y de manera muy destacada en Twitter. Know Your Meme, el gran repositorio y enciclopedia del meme, le dedica una entrada a las cuentas No Context, Out of Context. Recomiendo su visita. En líneas generales, las cuentas y los contenidos out of context se han entregado a la selección, edición, manipulación y recontextualización de todo tipo de producciones audiovisuales, como la serie de televisión, que es uno de los grandes fenómenos mediáticos actuales, que siempre han copado una gran parte de las conversaciones en redes sociales. Memes, GIFs, más o menos afortunados, todos hemos compartido esto. Aunque Know Your Meme sitúa en 2017 el boom de este tipo de cuentas, el fenómeno pasó relativamente desapercibido en el campo tuitero español, si es que es posible aplicar un criterio geográfico, hasta 2019, cuando ganó visibilidad en las redes sociales a causa del intenso debate político. Ahí empezaron a surgir unas cuentas específicas dedicadas al out of context de políticos, también de la comunicación. Por ejemplo, yo soy muy futbolero y como está ahora el Mundial, pues Maldini, por ejemplo, tiene un out of context muy gracioso. En este tipo de creaciones meméticas se somete al texto base a un proceso de postproducción. La distinción entre obra original o copia queda en suspenso. La poética del out of context no consiste en la singularidad de lo creado, sino en la recontextualización de una cadena de sentido a través de la selección e intervención directa. O en palabras de Kenneth Goldsmith, el contexto es el nuevo contenido. En principio, el fragmento recuperado se inscribe dentro de un contexto no marcado por el carácter estético o por su relevancia social, a no ser que un elemento supuestamente externo al contenido ayude a su ubicación-valoración. Así como es preciso el soporte complementario de rotulados o hashtags que relacionen el meme con una conversación en marcha, su aparición en una cuenta out of context, por ejemplo, el origen, la inspiración de dichos perfiles, entendida siempre en términos de visibilidad, puede que viralidad de los tweets compartidos. Como explica Gerd Loving, estos mensajes visuales comprimen problemáticas complejas en una imagen, añadiendo una capa irónica, con el objetivo explícito de duplicar y propagar el mensaje que puede ser aprendido en una milésima de segundo antes de que pasemos el dedo por la pantalla y rápidamente nos desplacemos a la próxima publicación. Los memes suplican que le demos likes y hacen visible la distracción.
En este sentido, parece el meme un perfecto correlato de este sistema. No obstante, como ya advirtieron Hart y Negri, la lógica imperial lleva implícita su contrarrevolución o contraimperio. Propone, al mismo tiempo que dispone, nuevas formas de articulación, producción del sujeto político. Las mismas prácticas destinadas a la eliminación e integración de la diferencia sistémica pueden ser resemantizadas mediante los procedimientos ahí descritos. Desde esta perspectiva, entre las formas predilectas de sabotaje interno, el meme y el out of context pueden servir para desarticular temporalmente la lengua del imperio. Más allá de su origen reconocible o legitimado o del aparato paratextual que ayuda a localizar la fuente, el meme ignora esta situación comunicativa primaria y la recontextualiza en función del soporte de llegada. Dicha maniobra de reinscripción en las redes sociales no solo acaba resemantizando un acervo cultural despojado de algunos de sus marcadores de legitimidad tradicionales, al mismo tiempo patrimonializa y amplía un corpus susceptible de nuevas manipulaciones. Es más, se podría argumentar la existencia de procesos de reconstrucción de los marcos originales. El meme genera atracción y este sentimiento se traduce en interés por su procedencia. Ciertamente, aparte de sus apreciaciones formal o técnica, la práctica del out of context puede resultar una resignificación productiva del fragmento original. Además, este tipo de realizaciones poseen un sentido de oportunidad muy agudizado, y esto también lo valoramos dentro de los rasgos de oralidad. Es decir, su timing, su capacidad de leer el timeline dentro y fuera de la red para saber cuándo insertarse, es una de las claves que justifican su capacidad para hipervisibilizarse. No obstante, hay que reconocer que el ciberespacio presenta un panorama dominado por el solapamiento de algunas recetas utilizadas hasta la extenuación por parte de las comunidades de usuarios. Parafraseando a McLuhan y Fiore en El medio es el masaje, el meme supone un choquedoscopio de situaciones multifacéticas que se entretejen. Evidentemente, un estudio comprensivo de los memes, a partir de su condición intersticial, a caballo entre la mera hipertrofia comunicativa de las redes sociales y la cultura de la participación, sobrepasa los límites de esta incursión en el fenómeno. Como se ha comentado antes, en sus múltiples y controvertidas facetas, el meme explota la velocidad, la mudanza y la capacidad de reapropiación, recontextualización de los contenidos digitales. En cierto modo, se buscó exorcizar el horror vacui y el horror temporis pandémico por medio de la hiperactividad y de la hiperexposición online a través de cualquier dispositivo con conexión a Internet. Además de constituirse en modelo de conducta recomendable, se observa en el meme y en el talent show viral una progresiva estabilización en un repertorio de formas disponibles para creación para redes sociales. La abrumadora masa de memes intercambiados durante los sucesivos confinamientos y posconfinamientos comienza a mostrar una función que ya alcanzara, según Foncuberta, la fotografía o incluso los emoticonos, su uso puramente conversacional, su lugar privilegiado en cualquier intercambio cotidiano y efímero de palabras, comillas, entre emisor y receptor, su completitud comunicativa. Respecto a las posibles resistencias que el meme puede desplegar ante la actual hipertrofia semiótica, coincide en parte con algunos de los presupuestos desaceleracionistas, detener el flujo, fijarlo, desviarlo por rutas más visibles o que exigen una decodificación lenta, una suerte de lectura profunda en el ciberespacio. Entre otras posibilidades, aquí podría encajar el denominado slow Twitter, un estilo de escritura, cita Orihuela, breve que es profundo, inteligente, certero y humorístico. Sin duda, el out of context se ajusta a esta descripción y articula, como se ha mencionado, una alternativa para la creación digital que juega con y contra su lógica tecnomediática. Ahora bien, cabe preguntarse si tal resistencia no es más que una de las opciones que refuerzan la propia lógica hipermemética. En el ensayo Tristes por diseño, Gerlovik lo plantea de un modo muy revelador. ¿Deberían los memes alternativos circular a la misma velocidad que Internet en general o incluso más rápido como lo sueña La Vanguardia? ¿Nos estamos quedando sin tiempo? ¿Qué pasa con los memes lentos? ¿Qué pasa si el régimen en tiempo real en sí mismo resulta el núcleo del problema? Por supuesto, responder a estas respuestas requiere un examen profundo y detallado que el aquí presentado. De ahí que, aun a riesgo de sacrificar vuestro interés por la ponencia, prefiero insistir en mis perplejidades. Gracias.
Grazas, Paulo. Imos escoitar agora a David Ferrón Lea coa súa presentación Oralidade e ficción, o rexurdimento do oral a través do formato podcast e a súa adaptación ao medio fílmico. Diapositivas en non tes que chegarte aquí. A ver, intenta pasar. Deixame. Nada, vas ter que utilizar o ratón, perdón. Vale. Vale, entón, reitero o agradecemento de Paulo á organización, ao decanato, a Gabriela que nos estaba presentando. Moi agradecido de compartir mesa co meu director de tese e co meu colega Chapela. Entón, como ben dixo Gabriela, o título da miña ponencia hoxe é Oralidade e ficción, o rexurdimento do oral a través do formato podcast e a súa dotación ao medio fílmico. E a idea que quero propoñer aquí é que a vixencia do oral como medio, tanto no cinema como propiamente no medio oral, no podcast, na radio, é un fenómeno moi de actualidade, pero é un fenómeno que ten a súa historia, que comeza a principios do século pasado. Entón, o primeiro paso que quería dar aquí é poñer un pouco en perspectiva cal é a historia deste medio, porque ao final eu vou aplicar tamén unha perspectiva transmedia, co concepto tirado das definicións de Lars Ellerström ou de Marilo Ryan, que indica que na actualidade os procesos de adaptación, que ao final é o tema de estudo da miña tese, da miña investigación, está aí, todo é un fenómeno transmedial. Os medios comunícanse entre sí para moitas veces derivar no fenómeno da franquicia, con un interés comercial moi forte detrás, pero outras veces como simple fenómeno de dispersión dun contido, dunha historia, dun relato sobre os diferentes medios que conforman a actualidade digital. Entón, como dicía, a radio como medio comeza a existir nas primeiras décadas do século pasado, século XX, marcadamente nos anos 20, co que aquí Elke Hueler denomina radiodrama, que non é un concepto baladí, xa que a súa traslación ao contexto español, ao contexto nacional, sería radioteatro ou radionovela. Entón, el concibe esta expresión artística como unha forma de conectar os medios literarios, pero significativamente o teatro, o drama, e a súa expresión no radio, no broadcasting radiofónico. Entón, como vedes aí na cita, para el, radiodrama as an art form, emphasizing the assumed strong connection between radio, art and literary drama. Entón, aquí vemos a primeira conexión transmedial, que sería o paso do medio literario, do medio teatral, ao medio radiofónico. Sin embargo, todos coñecedes esta figura, Orson Welles, que se fixo famosa nos anos 30 polo programa radiofónico The War of the Worlds, que sería a adaptación tamén da obra literaria de Wells, da novela, que foi un gran impacto para os ointes daquela época, non? Que tomaron como un anuncio real dunha invasión alienígena na Terra. Realmente era un exercicio de ficción. Aquí, Riley Stephens non sinala esta obra, eu traigo a colación pola importancia que tivo para a historia da radio. Stephens, sobre todo, centrase na obra de Les Misérables, de Victor Hugo, que tamén é adaptada por Wells ao medio radiofónico. Entón, segundo Stephens, este sería un exemplo indicativo de radio as an agent of transmedia adaptation, a theatre of the mind. E recalco este theatre of the mind teatro da mente, porque despois, coa estética dos podcast, recollerase con outros autores como Darío Llinares, que falará dun cine para os oídos, ou, bueno, en inglés, que é cinema for the ears.
Entón xa estamos vendo moitas relacións nestas adaptacións entre a radio, das primeiras manifestacións do século XX, e a estética do podcast posterior da que falaremos no XXI. Entón xa temos esa relación co teatro, temos esa relación coa literatura, en este caso coa novela de ficción distópica de Wells. Despois Susan Spiegel remarca tamén a relación xa directamente co cinema. Ela fala do pulo nos anos 40 do film broadcasting, que sería directamente cinema, entre comillas, para a radio, ou ficcións que adquiren esas características propias do cinema, pero para ser retransmitidas pola radio, que era, no momento, nos anos 40, o medio que mantiña ese pulo, non? Despois, cos anos 50 e 60, xa hai un sorpaso do medio televisivo, pero nos 40 ainda se mantén ese auxe da radio. Entón, é fala de productions sponsored by commercial advertisers whose products feature prominently in the series, titles and weekly broadcast intermissions. Susan Spiegel aquí o que remarca é que a maioría destas adaptacións do fílmico radiofónico teñen un interese puramente comercial. Realmente é o medio que está en auxe, é o que atrae a audiencia, entón, basicamente, trátase de contar unha historia ficticia como no medio fílmico, pero que está serializada con moitas introducións de anuncios das empresas que están sponsorizando estas creacións. Entón, aí temos xa a relación co cinema. Entón, o que faríamos é pasar directamente á importancia recente que volve a ter a estética do radiofónico, significativamente coa introdución do podcast nesta perspectiva transmedia e nesta era digital. O radiofónico, como dixen antes, remata coa súa influencia nos anos 40-50 coa chegada á televisión. A televisión sufre un sorpaso na década pasada, sobre todo, coa introdución do streaming. E, sen embargo, o podcast volve a rexurdir como mina de ouro, sobre todo para as adaptacións hollywoodienses, en diferentes series de televisión dirixidas a streaming, sobre todo, pero tamén, como veremos, nalgúns exemplos fílmicos. A importancia das plataformas na era tecnolóxica e na actualidade vense representada con estes dous exemplos que temos aquí. Tanto a estética do podcast radiofónica con Spotify, como a estética do streaming e a televisión en liña, digamos, con Netflix. Sobre isto, a investigadora zaragozana Sonia Belo-Jouet di que in the digital age, storytelling has been liberated from the constraints and the specificity of a medium and has now become transmedia. Como vedes, de novo, o concepto transmedia é inevitable nas consideracións sobre estes novos medios. Fala tamén da idade digital na que estamos inmersas todas. Entón, esta estética do podcast, da que agora vou dar algúns exemplos, tanto no caso estadounidense, que é o que marca o canon, digamos, como no marco estatal español, o podcast convértese nunha nova mina de ouro para os procesos de adaptación. Xa sexan series en formato streaming, que realmente é a que mantén agora o pulo, como algunhas construcións máis orientadas hacia o cinematográfico e o seu visionado en salas, que está máis en decadencia actualmente. Entón, como xa pudestes observar durante todo o que levo da miña comunicación, o término adaptación está constantemente recorrendo transversalmente a miña ponencia, o meu relatorio, porque realmente é o meu campo de estudo, os estudos fílmicos, a teoría de adaptación e a adaptación postliteraria en concreto. Non é un termo que eu invente, é un termo que eu tomo emprestado do investigador estadounidense Thomas Leach, que el por primeira vez acuña no 2004, co seu artigo Post-Literary Adaptation. Realmente eu intento ir un pouco máis alá das consideracións de Leach, porque el fai un acercamento moi superficial do concepto, e falo xa na actualidade de media adaptación. Como decía, hai diferentes exemplos, tanto no caso estadounidense como no español. O exemplo que eu poño aí de Clurin en 2019, quizás alguén o coñeza, ou quizás non. O caso é que foi un podcast de moita relevancia no
na pasada década no contexto estadounidense que adopta unha estética do true crime. O true crime é un xénero, tanto no cinematográfico como no radiofónico, que os recorre totalmente e que os marca nestes procesos de adaptación transmediáticos. Se o comparamos, por exemplo, con este que poño aquí de Monster, de Jeffrey Dahmer's Story, que foi, ou que é máis ben, unha das producións actuais que está tendo moita repercusión, moita polémica tamén pola súa emisión. Xa ves aí que se está emitindo este ano en Netflix. Tamén esta estética do true crime está moi presente en todo o que sería o contido. Entón, no ámbito español, hai un exemplo que ainda está en produción, que é Sonido del Crimen. O podcast xa se emitiuse este ano en Spotify, pero co Grupo Prisa estáse tentando a súa adaptación ao que sería formato streaming. Entón, son tres exemplos recorridos por ese xénero que comentaba, tres exemplos que se enmarcarían dentro dun proceso de adaptación que eu considero media adaptación ou adaptación posliteraria. Por qué? Porque realmente estas adaptacións non están bebendo do dualismo clásico que se estableceu no século XX coa chegada do campo de estudo de adaptación, que sería un análise comparativo de que hai no filme que non hai na novela, ou que hai na novela que non está reflexado no filme. A novela pasa a ser marxinal nos procesos de adaptación e inclúense outros medios para poder levar a cabo o proceso de transposición. Eu, neste caso, trouxen aquí a estética do podcast, porque é ese rexurdimento do oral, é esa temática da oralidade que estamos buscando neste congreso. E realmente, aínda que o podcast se pode considerar exclusivo, e sabemos que non, como o radiofónico xa está moi presente, evidentemente, a comezos do 20, pero é unha estética que, como Darío Linares defende, nace no ano 2004 coa aparición de Spotify. É dicir, o medio ben designado pola plataforma que aparece tamén no lugar. Ao igual que na actualidade o pulo, o auxe do streaming, está definido pola plataforma. É significativamente Netflix, que é a que marca o camiño a toda o inmenso abanico posterior de plataformas que xorden. Ben, en todo caso, como pasaba coa post-literary adaptation, o true crime é un xénero que está moi estudado por Manikam, por exemplo, que no 2017 o asimila a unha especie de cambio no paradigma da novela policíaca mexicana, na que a cal se falaba sobre todo de neopolicial, pero ela quere introducir o post-neopolicial, porque hai uns cambios na concepción destas historias, xa sexan historias concebidas para o podcast como para o streaming, no que a estructura é propia, é moi segmentalizada en diferentes espazos e tempos, moi diferente aos xéneros noir e detectivesco clásicos. A figura do detective xa non é tan importante, aínda que, por exemplo, en True Detective, que sería un exemplo de serie de streaming bastante popular, sí se ten en conta, pero tamén as diversas psicoloxías de outros personaxes, sobre todo das vítimas ou dos propios culpables, criminais. E tamén hai unha diferente concepción espacial que, bueno, vai embebida desa confluencia de xéneros que designo por neopolicial. Entón, a idea que eu quero transmitir aquí, e tampouco que me quero alongar moito máis, é que os procesos de adaptación dos que eu parto para definir esta importancia da oralidade a través do podcast, esa perspectiva transmedial que o fai xirar dende o radiofónico ata o televisivo, o streaming, é que ao final, como di aquí Richard Hunt, adaptation has had a central place in audio drama from its beginnings through to the present day. É dicir, o oral e o transmedia xa estaba a comezos do século, dende o teatro, a literatura e o medio radiofónico e posteriormente o paso televisivo, como tamén o está na actualidade, co rexurdimento do oral, o rexurdimento do radiofónico, a aparición do podcast, e esa perspectiva transmedial de transformación a través das teorías de adaptación, tanto ao cinema,
ou máis marcadamente na actualidade, o streaming. Entón, moitas grazas. Gracias, David. Bueno, y damos paso á terceira intervención. Daniel Chapela falará de cultura e política ou política e cultura, análise discursiva das referencias culturais dos expresidentes da Xunta de Galicia. Como se pon esta pantalla completa? Si non atopo como se pon en pantalla completa. Sí, estaba llegando, pero... Modo pantalla completa. Ay, Dios, es tocho. Tenía que haber salido. Bueno, lo cerramos, pero más bien creo que es probable que se hará en la configuración de la pantalla que se haya cambiado. En vez de estar es duplicar. Exacto. Y ahora ya estás aquí, ¿no? Pues está. Grazas. Pantalla. Ben, pois, moitas grazas. Eu antes de comezar pois esta intervención que din en chamar Cultura e Política ou Política e Cultura, análise discursiva das referencias culturais dos expresidentes da Xunta de Galicia, pois quería agradecerlle a Xosé Luís Regueira, a persoa que foi ao meu aval, a persoa que me titorizou pois este traballo de investigación, un traballo que xa ven un pouco de lonxe, non? Porque precisamente estas xornadas de oralidades pois para moitos nos serven como unha forma de continuar xa co traballo que establecimos noutras ocasións. Son traballos que eu xa veño desenvolvendo tamén dende o pasado ano neste eido, non? Con análises da lingua do Parlamento de Galicia e da lingua dos presidentes da Xunta en aquel momento dos candidatos. Entón, polo tanto, pois este é un pouco un avance máis respecto dese traballo, non? Tamén lle quero agradecer pois o seu traballo o equipo de Canal, en especial a Alejandra Ulla, por fornecernos pois destes espazos que en moitas ocasións para nós, pro estudantado, pois son ben poucos, non? Entón, pois ter esta oportunidade, este espazo de foro, non só para compartilo aquí pois co público presente, senón tamén pois para participar nun volume colectivo que xa iría neste ano, non, pola terceira edición, pois é sempre pois unha oportunidade. Tamén pois por estar tan ben acompañado na mesa e tamén no público. Para comezar esta intervención, coido que é importante facerse estas tres preguntas que formulo aquí, é dicir, como funciona iso do sistema de partidos, non? En moitas ocasións pois vemos sistemas moi diferentes en función dos diferentes estados nos que nos atopemos, non? É dicir, o sistema de partidos, por exemplo, estadounidense non ten nada que ver co sistema de partidos español e, por exemplo, pois neste caso que observamos en España e no contexto galego, sendo máis concretos, é que existe prácticamente sempre pois unha gran fidelidade de voto e que, digamos, os diputados e deputadas que representan unha formación política pois votan sempre unánimemente respecto da súa forza, non? Só en casos moi concretos pois pode haber algún tipo de ruptura desa unanimidade, pero en moi contadas ocasións. Despois, a segunda pregunta, para que serve o Parlamento de Galicia? Esta pregunta, bueno, a súa resposta vai depender moito de a quen lle preguntemos, non? En función das forzas políticas e da ideoloxía de cada quen, pois vai variar a súa resposta, pero compre ter en conta que o Parlamento de Galicia é o órgano sempre que elixe ao presidente da Xunta de Galicia e faino entre os seus deputados, non? É dicir, temos unha característica moi concreta respecto, por exemplo, de outros espazos, como pode ser o propio Congreso dos Deputados, que é que a persoa que ocupa a presidencia da Xunta de Galicia sempre ten que ser unha das persoas que ocupa un escano, non? Por exemplo, moita xente pois descubriu
no ano 2019, no contexto da moción de censura, perdón, no 2018, no contexto da moción de censura a Mariano Rajoy, como unha persoa que non era naquel momento deputado podía recibir a confianza da Cámara. No noso caso é obrigatorio que non sexa así. E despois, a terceira pregunta é que é un debate de investidura e, sobre todo, que repercusións ten. Neste caso, en relación coa primeira pregunta, compre aludir a que o debate de investidura normalmente ten unha importancia significativa, en tanto é a confección ou a proclamación de cales van ser os principais obxectivos que, presuntamente, esas persoas que queren ostentar a presidencia da Xunta de Galicia van desenvolver durante eses anos, pero normalmente, cando se chega a estes debates de investidura, esa persoa xa ten atada os votos suficientes para conseguir esa investidura ou non. É dicir, o discurso normalmente non cambia o sentido do voto. Entón, pasamos brevemente aos expresidentes que ocuparon a Xunta de Galicia e que van ser aquí o obxecto de análise. Compre aludir a que, debido a que o Parlamento de Galicia aínda non editou os discursos a partir do 2012, nesta investigación aludiremos dende 1982, é dicir, dende a primeira investidura de Albor ata a primeira de Alberto Núñez Feijóo. Como todo o mundo sabe, a Xunta de Galicia foi gobernada dende a chegada do Estatuto de Autonomía na súa inmensa maioría por forzas de dereitas, só houbo 7 anos nos que non foi así, en primeiro lugar baixo o goberno de Laxe, que foi a través dunha moción de censura e configurou un goberno tripartito, que non logrou despois revalidar nas urnas, e a segunda ocasión foi o goberno de Touriño, que se estableceu un bipartito entre os anos 2005 e 2009. Despois o goberno de Albor, que tivo lugar entre 1982 e 1987, os de Fraga Iribarne dende os anos 90 ata 2005, e os de Alberto Núñez Feijóo de 2009 en adiante. Compre aludir, tamén a propia composición do Parlamento moi brevemente, que é que na práctica totalidade da historia da autonomía os gobernos estiveron sempre sostidos por 3 forzas distintas, é dicir, por parte do Partido Popular a partir de 1990, cando se produciu este goberno, e por parte do Partido Socialista e do Bloque, cando se produciron os outros. A única ocasión na que isto non aconteceu así, unha vez que estivo xa máis conformado o sistema, a parte de que Albor tivo que realizar diferentes pactos, foi sobre todo logo das eleccións de 1986, nas que houve un goberno en precario de Albor que terminou con esa moción de censura, cunha ruptura da confianza por parte de Coalición Galega que mantiña ese goberno, que deixou de apoiar o Grupo de Alianza Popular e pasou a apoiar o candidato do Partido Socialista, que nas seguintes eleccións, a pesar de subir nos seus escanos de forma moi notable e levar o Partido Socialista o seu mellor resultado de toda a historia da autonomía, non foi capaz de revalidar o goberno en base a diferentes feitos. 4 ítems importantes para esta cuestión son as seguintes, non? Esa dinámica dentro do Partido Popular denominada boinas contra birretes, non? Ese grupo máis, digamos, máis rural e máis galeguista versus un grupo máis estatalista e máis españolista que estarían encabezados por persoas do corte Romai Becaría, no caso do segundo ou no caso do primeiro de Cuíña. Despois, a dinámica localismo versus autonomismo que sempre afectou tamén o Partido Socialista, neste caso, non, con figuras moi potentes nas alcaldías de moitas cidades urbanas. Podemos pensar en Paco Vázquez na cidade da Coruña ou o propio Abel Caballero nestes momentos na cidade de Vigo. Despois, a dinámica Madrid versus Santiago, que é unha dinámica bastante interesante tamén a hora de contemplar estes datos que creo que todo o mundo debe ter en conta. Tamén o feito de que nunca estamos ante unha política policéntrica, senón que sempre se debate en base a unha capital. Por último, o debate galeguismo versus autonomía, que é un concepto o que fixo moitas veces alusión a antiga deputada do Bloque Nacionalista Galego, Pilar García Negro, profesora da Universidade da Coruña. Entrándose en materia, e para non ser moi extenso tamén polas horas que nos ocupan, compre primeiro deterse no presidente Albor, que tivo basicamente unhas referencias de corte cultural en canto a persoas as que aludiu bastante pobres no relativo número, non? Pero bastante interesantes en relación ás persoas. É dicir, aludiu a Alfredo Brañas, que é unha figura referencial da dereita galeguista,
a Castelao e pechou o seu discurso de investidura coa última frase de Alba de Gloria de Castelao. Nas súas propostas chama, por exemplo, moitísimo a atención, e creo que é un punto importante no que se deter o feito de aludir o apoio a difusión do libro, especialmente a do libro galego, unha frase coa que deixaba entrever non só que fose apoiar o libro galego, senón que tamén o libro publicado en español iba a ter un interese, non, dentro do seu goberno. E despois, no relativo ás expresións de interese, crin importante pois aludir a esa mención que fai o conxunto dos povos de España e do mundo, esa frase de povos de España e do mundo, e despois as alusións á lingua, que é un discurso moi habitual dentro das persoas do Partido Popular, en menor medida nos discursos de Fraga, pero sí moi común, como veremos no discurso de Feijóo do ano 2009. En estes tamén relativo á mención da imposición lingüística en casos como pro falo de atraer, de fomentar, de soerguer, non de impor. No ano 1986 tamén alude de forma bastante reducida a Celso Emilio Ferreiro e a Castelao, que segue sendo unha referencia moi interesante esta segunda, non? Sobre todo en tanto Castelao xogou un papel moi importante na actual autonomía galega en torno ás diferentes debates que se suscitaron respecto da utilización da súa figura por parte da política, non? Podemos recordar esa canción que dicía "Olla meu irmán honrado", que acontece con Daniel. Nas propostas alude á normalización lingüística e menciona as novas xeracións, que é un punto importante en tanto suscita pois unha visión de futuro respecto da lingua nas súas propostas e tamén pois determina accións concretas en prol do libro das bibliotecas, unha política do patrimonio, hai aquí unha gralla, do patrimonio artístico, monumental, arqueolóxico, etnográfico e museístico. E, en canto ás expresións de interese, considerei moi sustantivo pois mencionar, por exemplo, falar de conciencia nacional galega e quedar inserta nas nacións que camiñan a cabeza do mundo, non? Esa alusión de Galicia como unha nación. Despois, se nos pasamos ao discurso de investidura o discurso do debate da moción de censura de González Laxe de 1987, compra aludir tamén que esta é unha mensaxe peculiar, non? En canto é a única ocasión na que o debate non se produce a través dun debate de investidura, senón a través dunha moción de censura e, polo tanto, tamén se ten que cinguir a uns ritmos distintos. González Laxe fai diferentes alusións interesantes á cultura e á lingua galega, por exemplo, o asentamento da rede bibliotecaria ou a potenciación definitiva das traduccións das nosas obras e outras linguas e a enriquecer a cultura galega mediante a traducción dos clásicos, non? Esta cuestión a que alude Laxe pois é moi importante dende o meu punto de vista en tanto a visión cultural que se debe trazar sempre de Galicia, porque está falando non só de atraer cara a nós outras culturas, senón tamén de establecer unha proxección de Galicia de cara ao exterior. Facelo a través das nosas obras e non alude só aos clásicos, senón que fai a través de todo o que se está producindo no país. E, polo tanto, pois é moi notable. Con todo, sí que me gustaría subliñar un feito deste discurso, que é que, a pesar de ocupar as páxinas 21 a 57, as propostas culturais están xusto ao final dese discurso, é dicir, están entre a 50 e a 54. É dicir, a cultura queda para o final do discurso despois do resto de propostas. Tamén aludir o feito de que se alude de volta a Galicia como lonxe de nós e desta nación, e que tamén alude pois a necesidade de deixar articulada unha infraestructura cultural que atenda a consolidación da tradición, pero tamén dotala de futuro. Pasaríamos agora á época de Fraga, que é a época que aquí pois máis tempo nos vai levar polas alusións que fai culturais, non? Vemos como nas referencias aparece unha referencia sin nome a Deng Xiaoping, facendo, por exemplo, unha referencia a esa frase de que non nos importa se os gatos son brancos ou negros, o que nos importa é que cacen ratos, a San Pedro de Mezonzo, a Selmírez, a Fernanda de Andrade, o Conde de Gondomar, a Feixóo, a Murguía, a Rosalía de Castro, a Eduardo Pondal, a Alfredo Brañas, Castelao, Cunqueiro, Cela, citas do himno galego, a Jacques Delors, presidente da Comisión Europea do Partido Socialista, a Kennedy,
Kennedy, expresidente demócrata de Estados Unidos, e os irmandiños, falando da Irmandade da Xustiza. Non? Neste caso, podemos salientar que o discurso é entre as páxinas 21 e 62 e as propostas en materia cultural son propostas que aparecen pois relativamente pronto dentro dese discurso. Non? Vemos nas expresións de interese como alude a que comenzarei pola política educativa e cultural. É dicir, cando alude ás liñas básicas do seu goberno, vai falar en primeiro lugar da educación e da cultura. E, sobre todo, compre, pois, para nós aludir a que Galicia é así un fragmento de Estado, con plena autonomía para os asuntos de seu e, a súa vez, é importante recordarlle aos separatistas e separadores, cun dereito terminante e irrenunciable a solidaridade dos restos españois e agora, ademais, dos europeos. Apelaba a transformación do Senado nunha cámara territorial cando estaba dicindo isto. Despois, no discurso do ano 93, que se atopa entre as páxinas 19 e 78, fala de forma salientable da autoidentificación cultural, neste caso queda pro final do discurso, fala da promoción da lingua en materia de formación, sensibilización e investigación, e fala tamén da creación de bases de datos de recursos culturais, dun aumento da presenza da cultura galega na TVG e na Radio Galega, que ademais vai ser un tema que tamén se vai repetir, por exemplo, pois no discurso de Touriño nesa investidura do ano 2005. Fai referencias outra vez a un gran conxunto de persoas, Marco Tulio Cicerón, repite referencias a Jacques Delors, e neste momento, morto Ramón Piñeiro, unha das figuras referenciais da loita do galeguismo na época franquista, pois aludirá a Piñeiro, a Castelao, a Murguía e a outras figuras como poden ser pois Chamoso Lamas ou Rubén Darío. Neste caso, pois podemos destacar a alusión á defensa dos sinais de identidade propios como pobo, como país, da nosa lingua, dos nosos símbolos, ou, por exemplo, falar das capitais do antigo Reino de Galicia, ou aludir a que na nosa Galicia se dá, como en poucos lugares, a unidade do pobo e do país, non? Aquí tamén alude a necesidade de falar sempre da autoidentificación do pobo galego, un ítem cultural, digamos, que el creou durante o seu mandato, que despois pois da caída tanto de Fraga como de Cuíña naquela época do Prestige, pois deixou de empregarse. Non aludiremos máis adiante porque nos seus discursos desgrana este ítem. Xa no ano 97 vai ser o seu discurso máis pobre en canto a referencias culturais, pero repetirá esas referencias aos pais, digamos, e as nais do nacionalismo galego, Brañas, Murguía, etc. E chama a atención que, ocupando o discurso da páxina 19 a 60, a páxina 20 xa son a política galeguista ese apartado. É dicir, xa nada máis pois presentar, pois digamos, o procedimento que está seguindo, vai falar desta cuestión, non? Pódenos chamar a atención, por exemplo, a alusión á autoidentificación solidaria dos galegos, que lle corresponde no contexto dos povos de España, de Europa, de Iberoamérica, a que estamos tan vencellados pola presencia dos nosos irmáns emigrantes, en definitiva de todo o mundo, ou falar da esa nosa inserción española-europea cunha fonda vinculación histórica ao mundo luso brasileiro. Non? É un ítem que se vai repetir tamén nos seus discursos, que complementar non a esa eurorrexión que temos Galicia e Norte de Portugal, que empezou a callar durante esta época, a partir dos anos 90, de forma administrativa, e que vai pois emerxer como eurorrexión no goberno de Touriño. E as referencias culturais, recordábamos aquí, entre a 19 e a 60, nada máis acabar a política galeguista, pois xa se apela á cultura, non? Alúdese como sermolos de impulso cultural a autoidentificación do país outra vez. Hai unha forte apelación, pois tamén como obxectivos culturais o ano santo xacobeo, é dicir, Fraga foi un dos artífices desa época, e apelarase a posta en marcha da Cidade da Cultura de Galicia, xa no ano 90 apelar á creación dun Museo Nacional de Galicia, e fala pois tamén de que temos que aproveitar unha nova alba de gloria para Galicia, ou, fronte a algunhas voces, son absolutamente contrario á tese dun Estado plurinacional, en parte confederal, en parte federal. Eu formulei o asentamento definitivo do Estado das Autonomías, a administración única, a reforma do Senado, a conferencia de presidentes e a participación das rexións en Europa. Xercín en todo isto con plena convicción un galeguismo profundo. Non? Estas apelacións son enormemente chamativas, en tanto vamos ver claramente como existe unha fronteira entre a política galega de dereitas antes do ano 2005 e posterior a ese proceso de sucesión. Xa no ano 2001, as referencias acaban cun puntos suspensivos porque era imposible facer unha listaxe de todas, pero vemos como volven a aparecer figuras como Otero Pedrallo, Ramón Piñeiro, Sarmiento, Valle Inclán, Torrente, Cunqueiro,
tamén se apela pois a Adam Smith ou Antolín Faraldo. E en propostas, chama atención propostas que aínda na actualidade pois están a desenvolver, como crear un gran plato audiovisual, continuar a construción da cidade da cultura ou redobrar diferentes esforzos, non? Este discurso vai ser o que en propostas culturais vai ser máis unha rememoración, digamos, do traballo feito e menos unha proxección dos proxectos de futuro. E falará nas páxinas 24 a 28 de Lingua e Cultura ao alicerces da autoidentificación. Decidí non repetilo porque é bastante pois o que xa ten comentado. En expresións de interese hai bastantes, pero pareceu moi interesante pois citar esa alusión que fai a Robert Laffont, que define a diversidade cultural como verdade europea, ou a Ramón Piñeiro, cando Ramón Piñeiro di a verdadeira forza espiritual que lle brinda unidade interna a nosa comunidade social. A terra e a lingua son as dúas raíces máis fondas do pobo galego. Con todo, en materia lingüística, pois tamén alude a que considera tamén que o castelán que se fala en Galicia non é unha lingua allea imposta, pero tamén alude, pola outra banda, a necesidade de crear unha correcta información e unha política lingüística flexible, non? Fala de que considera que debemos traballar todos unidos, e apela, aínda que non apela directamente, durante este mandato vaise construir ese plan xeral de normalización da lingua galega, o que despois apelará a Touriño cando construa pois as bases dese programa lingüístico que se vai levar a cabo durante o goberno bipartito, non? Un plan xeral que se desenvolve con unanimidade total. Apela tamén os precursores da actual autonomía, non? Apelando aos provincialistas, as voces de Antolín Faraldo, os acentos de Alfredo Brañas. Vemos que Alfredo Brañas é un fondo referente para ese discurso tanto de Albor como de Fraga, e tamén o tempo das Irmandades, con Vicente Viqueira, por exemplo, aludido o Partido Galeguista de Vicente Risco de Castelao. E tamén apela, pois podemos salientar, a este bello reino situado nunha das fisterras de Europa. Nun discurso anterior apelaba que estábamos xa nunha época na que non existían fisterras. Pasamos a Emilio Pérez Touriño. Neste caso, as referencias culturais son en dúas ocasións a Castelao, nunha Cervantes, a Celaya e a Maquiavelo. A Maquiavelo non fai ningunha alusión maquiavélica, unha alusión moi normal. En expresións de interese chama moito a atención, por exemplo, pois tamén a necesidade de transmitirlle a lingua ás vindeiras xeracións, ou seja, repetimos non o que vai ser unha constante dos anos 80, que é a apelación a un futuro para a lingua, é dicir, non só observar o que se fixo anteriormente, senón que se vai facer no futuro. Como eixes de goberno traza 6, e no caso do último, o sexto e último, vai ser a defensa e promoción da lingua galega e da cultura de Galicia, e alude sobre todo, que nos parece moi interesante, a reforzar a identidade lingüística e cultural do país, non? E tamén aludir a que a lingua galega é tamén unha constante bastante habitual, que non é un patrimonio detentado por uns poucos, ou esas alusións que xa vimos tamén anteriormente nos PowerPoints, pois de que a lingua é algo do pobo e non é algo que lle pertence a ninguén, e que a cultura de Galicia é a nosa primeira embaixadora no mundo, que é un dato pois de forte interese, en tanto en canto se potencia tamén entre os anos 80 e estes anos 2000, pois esas traduccións, non? Podemos recordar esas traducións da colección novela europea Camiño de Santiago, que se sacaban entre o Concello de Santiago, a Xunta de Galicia e a Editorial Galaxia, pois traducindo obras obras europeas ao galego. E en propostas, que neste caso quedan pro final do discurso, pois fala de desenvolver plenamente ese plan xeral de normalización da lingua galega, con dotación de recursos nos próximos orzamentos. Imos ver como esta é a única apelación que se observa en todos os discursos de toda a autonomía que analizamos, onde se fala de cartos, ou seja, non se alude a cantos cartos en concreto, pero sí que se alude a que a normalización non é só cuestión de vontade, senón de cartos. Apélase, como comentamos non anteriormente, tamén o aumento das horas de emisión en galego e de empregar o galego en todas as comunicacións da Xunta de Galicia. E terminamos con este discurso de Alberto Núñez Feijóo do ano 2009, no que se fan referencias a Cunqueiro, Havel, Couceiro Freijomil, Vicente Risco e Ramón Piñeiro,
En materia de propostas, vemos como é un discurso no que non hai propostas moi concretas. As dúas que hai realmente son unha sola e quedan tamén pro final do discurso, como podemos observar, e a única proposta concreta é a derrogación do decreto do galego e a aprobación dun decreto do plurilingüismo. Naquel momento non se lle chama de plurilingüismo, chámaselle de trilingüismo, pero esta vai ser a única apelación cultural concreta que poidamos observar. Dicir, non se van facer apelacións a ningún tipo de propostas de cultura do país, de libro, de televisión, de cinema ou destas cuestións en materia cultural, senón que a única que vamos a topar vai ser esa. Cando fala da diagnose, porque neste caso, neste discurso, vemos un discurso no que se fai unha diagnose da situación existente, que é algo que non atopábamos nos discursos anteriores, non se vai apelar á cultura, solamente se vai apelar á lingua, e cando se apela á lingua vai se facer con expresións como imposicións e maximalismos lingüísticos, imposición do galego no ensino, convivencia pacífica, bilingüismo cordial ou recuperar o consenso. Estas expresións tampouco deben ser para ninguén pois unhas expresións extrañas, porque podemos, creo que, recordar ou ter lido na prensa, no meu caso non o recordo, pero teño lido na prensa, como a cuestión da imposición da lingua formara parte desa campaña electoral do ano 2008, non? A pesar de que nos gobernos anteriores o que se estivera facendo era continuar cunha liña xa trazada, neste caso, pois, estiverase continuando con ese plan xeral de normalización da lingua galega o que apelaba anteriormente que se aprobara por unanimidade, ou seja, do Parlamento, naquel momento formado por Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalismo Galego. E, en canto a expresións de interese, non vai haber expresións do tipo nación, como mirábamos nos anteriores discursos, tampouco apelacións ao país, vaise falar de diálogo e liberdade, outra gralla aquí, de fomento e promoción e nunca no dirixismo cultural, e plans destinados á defensa e pervivencia en liberdade da lingua galega. Complementar, esta xa é a miña última alusión aos discursos para rematar, que neste caso falase de destinados á defensa e pervivencia, pero non do fomento. É dicir, que é algo que chama atención en relación aos discursos anteriores. Non mirábamos como nos anteriores sempre se trazaba unha perspectiva de futuro para a lingua galega con diferentes propostas e neste caso pois só se falaba de defensa e pervivencia e non de fomento. E con isto, polo tanto, pois gustaríame rematar aquí que se tedes calquera dúbida ou que queirades que abramos pois algunha conversa, pois estou tamén ao voso dispor. Abrimos entón o debate, conversa. ¿No? Tímidos, tímidas? Bueno, comezo eu entón. Aquel rapaz tiña para levantada, Sí? No? No, vale, no. Non intimidemos al auditorio. Pois eu teño algunhas preguntas, comentarios que igual podemos ir en orde, a ver si alguien se anima tamén a participar. Para Paulo, teño metade de pregunta tamén, metade de reflexión en voz alta. Por exemplo, eu con todo o que dixeches do meme, ¿no? este fenómeno, resultame moi interesante un pouco como esta tensión entre o desexo de viralización, non sei, pero por outra parte o anonimato ou a dificultade de recoñecer a autoría, non? Porque digo, sí que, por exemplo, eu vexo coas plataformas que ti nombraches, non? Sí que, digamos, se todo queda no ambiente máis ou menos coñecido, sí que a cuestión da autoría e a legitimación como autora ou autor desta obra artística, claro, se perde no momento en que se converte en viral, non? Non sei como ves eso. Muchas gracias por la pregunta. Ahora sí. Muchas gracias por la pregunta, Gabriela. Yo creo que hay que partir de una primera diferenciación entre lo que es un viral y es un meme, porque son dos cosas distintas, ¿no? Entonces, el viral es un producto empacado, definido, generalmente con una autoría clara, que alcanza un gran impacto a través de esta
justamente oportunidades para la difusión y hipervisibilización que ofrecen las redes sociales. Entonces lo único que hace que es un contenido X alcanza un mayor público. Eso es una viralización. Por ejemplo, cuando se piensa en Gangnam Style, pues es un ejemplo también de viral, ¿no? No es que se hayan... Luego, eso no significa que luego el viral pueda convertirse en meme, pero para que pueda convertirse en meme, o lo que diferencia fundamentalmente un viral y un meme, es el ejercicio de apropiación y recontextualización por parte de la comunidad. Entonces, cuando se alcanza una consolidación de una estructura más o menos clara, se reduce, vamos a decirlo, a unos rasgos esenciales o unos rasgos reconocibles, y a partir de ahí cada comunidad de usuarios empieza a recontextualizarlos, a manipularlos, pese a formar esa constelación, ¿no? Y entonces cuando ya se convierte en meme, en el que la autoría realmente no es un valor añadido. Es decir, realmente no importa o no interesa a la comunidad de usuarios quién ha elaborado el meme, sino que ese meme se lanza, es compartido y es reelaborado. Entonces luego eso circula por otros ámbitos y tiene otras dinámicas que no es la del viral, cuya máxima aspiración es lograr un máximo impacto en el menor tiempo posible, frente que, al contrario que el meme, en el que maneja otros tiempos y no tiene por qué alcanzar justamente la viralización. No tiene por qué ser viral un meme, en cambio el viral debe ser siempre viral para serlo. Y también con su correspondiente parte económica, ¿no? Que también... Claro. Sí, fundamentalmente cuando se maneja el código de lo viral o la viralidad, suele haber un objetivo económico detrás, ya sea por un capital simbólico que luego se convierte en capital económico o directamente por capital económico. Gracias. De nada. ¿Más preguntas para Paulo? ¿No? Pues voy ahí para David. Claro, eu non teño ningún coñecemento, non moito nin ningún coñecemento digamos, de toda esta cuestión teórica que falaches, no? da relación entre o formato podcast, non? E toda esta cuestión do true crime, non? Pero, por exemplo, teño, cando falaches do papel cada vez menos protagonista da figura policial en este tipo de ficcións, por exemplo, pensei nunha serie que é American Crime Story, e que tamén hai como unha primeira temporada moi centrada en toda a parte policial ou detectivesca ou en todo ese proceso burocrático que ten que ver cun xuizo, e como xa a partir da segunda eso queda totalmente fora, se centra a primeira é co xuizo de O.J. Simpson, no? E no segundo co asasinato de Versace, e aí o proceso non está para nada, non está totalmente centrado no asasino, non? Como no exemplo que ti puxeches. Entón, non sei se ves como que está tan claramente marcada esta ausencia de, digamos, do personaxe policía ou detective, e se ves ou non esta cuestión de, como un pouco na novela negra, non? De que en realidad é como un exemplo de que os estados xa non teñen estas figuras que restablecen a orde. Non sei se o ves como un exemplo de sistema en crise ou non. Sí, claro, moi pertinente a pregunta. É dicir, aquí o que pasa é que o modelo clásico, sobre todo se falamos simplemente no medio audiovisual, é que poñamos exemplo de, non sei, a mí o que me vem a cabeza é o Detective Colombo, Kojak, etc. O sea, son construcións ficcionais que están directamente focalizadas sobre a figura protagonista masculina, que é o detective, que ao mesmo tempo funciona como herói. O sea, é a estrutura canónica que se seguen nos modelos cinematográficos e na grande parte dos literarios. O que pasa aquí, e por iso eu puxe un exemplo do true crime tirado das consideracións de María Manicam, é que funciona ao mesmo tempo como paradigma que engloba ese efecto transmedial entre o radiofónico, o podcast e o audiovisual streaming, porque realmente o pulo verdadeiro do podcast, sobre todo no caso estadounidense na década pasada, ven en formato true crime, é dicir, construcións radiofónicas que falan sobre casos reais ou ficcionalizados, dramatizados, de experiencias vividas alá nos Estados Unidos. E iso incorporase un modelo aquí en España. Moitas das creacións das que nomeei na exposición
seguen ese modelo do true crime. É un modelo que está moi presente no streaming. Está moi presente pois, con True Detective, con Monster, con... Non sei, tiña máis exemplos aquí, pero non os nomei todos. E a estructura que propón Manningham, é dicir, segmentación de espazos, desenvolvemento da psicoloxía das diferentes personaxes, non hai esa focalización sobre o heroe masculino detective, ou investigador, ou policía. Tamén unha complexidade das historias, unha linguaxe propia, é dicir, son unha serie de marcadores que definen unha estructura moi diferente á que había no século pasado, poñamos a finais no audiovisual. É unha estructura que ela di nomea como post-neopolicial. É dicir, claro, ela fala da literatura mexicana, o noir mexicano, que se considera neopolicial. Ela di, non, neopolicial non, é unha estructura que xa está caduca na actualidade. Fala de post-neopolicial. E o exemplo de post-neopolicial é o true crime, tanto nun medio como no outro. Pero non sei se contestei a tua pregunta. Sí. Gracias. Ya engancho con Oca. ¿Hay algún exemplo no que, digamos, este detective non sexa detective masculino? Porque digo, é como tan claro a presenza do home que investiga e fai todo. Non sei se tes algún exemplo ou recomendación ou que sexa. Sí, bueno, metémonos aquí na perspectiva de xénero, non? Exacto. Sigue habendo un gran peso a figura masculina. Se collemos o exemplo de True Detective, Sí. o sea, está claro, non son dous detectives, ainda teñen moito peso os detectives neste modelo, ainda que se cambia a figura, pero son dos detectives masculinos. Un exemplo que nomeei, que era xa concretamente no eido fílmico o podcast de Clearing, que está sendo adaptado actualmente a un filme no que participa por un lado Spotify, pero por outro lado a produtora de El planeta de los simios. E este podcast é creado por unha rapaza bastante xove que é filla dun asesino en masa estadounidense real. Ela non sabía que era seu pai ata que se descubriu máis tarde polas investigacións pertinentes. Entón, cando descubre isto, decide pola súa conta montar un podcast contando como ela se enfronta a esta historia, que lembranzas ten ela da súa infancia relacionada con esta figura paterna, pero todo claro, na súa perspectiva, non? Entón, a figura aquí sobre a que discurre a historia sería outra vez unha figura masculina, un asesino en masa, pero é unha voz feminina que conta a historia e que narra a súa propia experiencia. Entón, o filme ainda non se estreou, pero eu estou seguro que será un exemplo de... Gracias. Pues sí. Buen exemplo. ¿Alguna pregunta? No. Bueno, y por último, para Daniel, bueno, estoy un poco abrumada con cantidades de datos. Bueno, en realidad é unha pregunta que o mellor xa está, o sea, xa estaba a resposta aí, pero eu non atopei. Fixeches fincapé no discurso do Fraga do 97, no que fala como da importancia do componente da lusofonía, non? Na configuración, digamos, cultural de Galicia ou como cunha perspectiva de futuro. Pero non vexo eso no discurso do 2001. Non sei se está perdido ou porque dixen, bueno, se no 97 sí que hai como esta declaración de intencións, onde está no 2001? Igual anda por aí, non le... Como? Que igual anda por aí. Non anda por aquí en concreto, non? É dicir, neste caso, precisamente o que ti comentas, non hai nese caso unha correspondencia entre as alusións a relacións con Portugal e co mundo da lusofonía nos dous discursos, é dicir, unha enunciación que se fai no ano no 97 precisamente e que despois non se repite, non? A marxe de aludir a persoas que sí que apostaron máis por unhas conexións, do que seguramente nos podría falar máis aquí o decano, do que podría falar eu, como pode ser Vicente Viqueira, non hai máis alusións neste caso nos discursos de investidura. Faina no ano 97, non? No ano 90-91 empezan eses contactos para establecer diferentes relacións con ese mundo portugués que non imos atopar no discurso 90, por exemplo, a pesar de que se fixo
non se detectan, tampouco no do 93, e só aparecen neste 97, así de forma concreta, digamos. E outra cousa que tamén seguramente sexa porque non ten, con tanto dato estou un pouco, estou tratando de asimilar. Porque claro, por unha parte tes, digamos, as referencias culturais, digamos, referencias, citas, e por outra parte tes, digamos, as propostas. Sí. Ti ves unha relación, digamos, entre a potencia das referencias ou a cantidade de citas con a cantidade de propostas ou a cantidade de tempo que se dedica nese discurso a falar das propostas culturais? É unha pregunta moi interesante, pero iba a dicir, puxen poucos datos, iba a poñer máis. A ver, é unha cuestión de forte interese, sobre todo porque tamén nos levaría a analizar como se traduciron eses mandatos na realidade. É dicir, esta proposta, polo tempo e demais, só pretende chegarnos a que se di nos discursos, non? Respecto dos nomes, sí que podemos apreciar que todos os presidentes, salvo Laxe, fan alusións a nomes concretos, pero é importante mencionar que moitos deses nomes son, citando o decano, como santos, o sea, nomes que teñen que estar, o sea, que compre que estean en todos os discursos. É dicir, un nome como de Castelao ten que estar en calquera discurso precisamente polo seu papel pois en prol da autonomía. E a súa presenza non se ten por que traducir nunca nun maior número de propostas culturais, por exemplo. Ou, por exemplo, pois no, digamos, no sector da dereita galeguista hai nomes que forman sempre parte dese ideario conservador galeguista, pois como pode ser o de Alfredo Brañas, como pode ser Losada Diéguez, por exemplo, como pode ser tamén pois Cunqueiro, que se reivindicou máis adiante, pero isto non ten por que supoñer nunca despois un maior grado de concreción, non? Sí que se aprecia, creo que bastante notable, por exemplo, como en función tamén dun grado de galeguismo maior ou menor das figuras as que estamos analizando, hai un maior ou menor número de propostas concretas. É dicir, esta tamén era un punto de partida que a mí me interesaba moito cando lle formulei esta proposta de comunicación ao profesor Regueira, non? É dicir, como vemos como as figuras, digamos, que máis galeguistas pois puideron ser ou máis se reivindicaban galeguistas, seran ou non, pois iso queda en mans das persoas que estades aquí, pois traducían ese galeguismo en maior número de expresións ou en maior número de propostas, e como a persoa que menos galeguista se lle supón, pois neste caso Alberto Núñez Feijóo, pois se traduce en que non teña ningún tipo de proposta concreta, non? Ademais, xa non é só que non teña ningún tipo de proposta concreta, é que a única que hai é unha proposta que vai contra a propia lingua propia do país, non? É dicir, como a única alusión que se fai a algo concreto é restar e non sumar. Que se contrapón, pois, notablemente, por exemplo, a época de Fraga, na que el se definía como galeguista e formulaba propostas, pois, como a da autoidentificación, ou como a conversión do Senado nunha cámara territorial, ou, por exemplo, pois, falaba dos povos de España, de Europa e de Iberoamérica, que son expresións que a día de hoxe, por exemplo, pois nos poden sonar raras en políticos da dereita española, pero vemos como eses discurso pois sí que se traducían propostas, non? E que ademais pois tamén se traducían propostas, por exemplo, pois como vemos a creación, por exemplo, alusión a un Museo Nacional de Galicia, unha Biblioteca Nacional de Galicia e demais. Logo, como se traduce na realidade é unha cuestión de valoración de cada un, non? Tamén o vemos, por exemplo, en González Laxe, non? Por exemplo, que sí que nos achega propostas concretas. E o que dicía, por exemplo, no seu discurso é de forte interese, por exemplo, que non apela a ningunha figura, que é algo que nos debería, pois, polo que me preguntabas, non? Chamar a atención, pero si alude á potenciación definitiva das traduccións das nosas obras a outras linguas e a enriquecer a cultura galega mediante a traducción dos clásicos, que son unhas liñas que precisamente o goberno galego sempre deseñou
sen importar quen ostenta esa presidencia ata a chegada do ano 2008-2009. É dicir, ata ese momento houve sempre un consenso con maior ou menor nivel de investimentos, pero sempre se produciron ese tipo de obras. E despois observamos como non se traduce despois do 2009 en novas propostas, en novas liñas ou en aumento desas liñas de financiamento, non? É dicir, tamén é determinante iso, as propias alusións a proxectarnos fora e o futuro. Eu creo que son as alusións máis importantes que nos ofreceron todos os presidentes galegos, que nos ofreceron Albor, González Laxe, Fraga e Touriño. O sea, eles catro ofreceron sempre, de cara á cultura e cara á lingua, unha perspectiva de futuro, que foi algo que despois nos ofreceu no discurso 2009, que era obxecto de análise, no discurso de Feijóo. Pois, moitas gracias aos tres por ajustarvos ao tempo tamén. E bueno, gracias tamén por axudarme un pouco a derribar así esas ideas preconcebidas, non, de, digamos, a oralidade que sempre pasa pola voz ou la palabra, ou polo corpo, ou polo popular, digamos, en oposición como ao canon, porque, bueno, tivemos como oralidade case sen palabra no meme, non? Despois sen corpo na radio, e a oralidade dende o poder e non dende o povo ou o discurso popular. Así que moitas gracias aos tres por esta mesa.